Hoxe queríamos facer, primeiro, unha valoración da campaña e, segundo, unha reflexión sobre a tremenda complexidade que representa por gandeiros e pos que lle axudamos aos gandeiros, é dicir, as entidades de aconsellamento, neste caso, a tramitación da solicitud da PAC. E decía o da complexidade porque Unións Agrarias, que das 22.000 solicitudes únicas da PAC que se fixeron en toda Galicia, dato provisional, pero que vai variar moi pouco, que fixemos 4.250, pois esas 4.250 que representan 103.000 hectáreas aproximadamente, están feitas sobre 315.000 parcelas. É dicir, unha auténtica exageración. 75 parcelas por explotación. 75 parcelas as que hai que poñer que se cultiva e, ademais, se son terras de cultivo, é dicir, millo ou outras terras de cultivo que non sean pastos, fechas de siembra e fechas de recolección. E isto, especificamente, para cada unha das liñas que se solicitan, que poden ser hasta 30, dependendo do tipo de explotación, se é gandeira, se é de agricultura, ecorrexímenes, axudas do PDR, o que se chamaba antes PDR ou a PEPAC, pero que son axudas de desarrollo rural especificamente da comunidade autónoma, é dicir, hasta 30 liñas posibles. Desas 4.250 solicitudes que fixo Unións Agrarias, 4.060 son de gandeiras, 1.200 de leite, 2.500 de vacuno de carne, e 380 de ovino e caprino. E estaba empezando a falar de que, como novedade en esta PAC, que representa outro traballo considerable, están as medidas chamadas ecorrexímenes. Varias posibilidades e que está claro que algunha das que especificamente se creou para a cornisa cantábrica non tuvo o éxito esperado. Digo isto porque das 4.250 solicitudes feitas por Unións Agrarias, 3.300 teñen algún tipo de ecorreximen, o que representa aproximadamente o 76% das solicitudes. E esas prácticas específicas das ecorrexímenes feitas sobre 85.000 hectáreas aproximadamente, o que é algo máis do 80% da superficie total das solicitudes que fixo Unións Agrarias. Un dato un pouco superior á media de Galicia, que se sitúa en torno ao 70% dos solicitantes e do 75% da superficie. E digo que algunha destas está claro que non tuvo éxito porque especificamente a sega sostible, que foi digamos, creada especificamente para a cornisa cantábrica debido ás prácticas que facemos na cornisa, maioritariamente ganadería, e onde os pastos representan unha superficie moi importante, pois en Unións Agrarias, das 3.750 solicitudes con algún tipo de ecorreximen, a sega sostible só tuvo 106. Só fixemos 106. Por tanto, algo falla no diseño deste ecorreximen. Así, dun modo xeral, os ecorreximes que máis éxito teñen entre os gandeiros é o pastoreo extensivo, no caso de Unións Agrarias, con 2.350 solicitudes de pastoreo extensivo, ou a rotación de cultivos, é dicir, o que fan maioritariamente os produtores de leite, que é cultivar pradeira no inverno e millo no verano. É certo que ten algunhas limitacións, que ten que superar o 50% da superficie, e ademais, dependendo do número de hectáreas, ter un 10% de cultivos mellorantes, pero aún así, no caso de Unións Agrarias, 620 solicitudes de rotación de cultivos, que, bueno, é un dato importante. E logo, xa máis dedicado, aunque en algún caso compatible ca ganadería, aqueles específicos para o viñedo, que no caso noso, no caso de Unións Agrarias, que son cubertas vegetais, ben sean espontáneas ou inertes, é dicir, evitar o cultivo, o arado ou o movimento das terras para evitar contaminación atmosférica, onde temos aproximadamente 250 solicitudes. Decir tamén que do conxunto das solicitudes, este tipo de datos non nos pode dar a nivel de Galicia, só temos acceso aos nosos internos, lógicamente. Os generales sí,
22.000 solicitudes, xa de forma máis específica non temos acceso aos datos xerais de Galicia. É dicir tamén, e xa para finalizar, e darlle a palabra ao compañeiro Félix, que dentro das axudas específicas de Galicia, é dicir, as que antes estaban dentro do PDR, aunque agora están dentro do PEPAC, pero que son específicas de Galicia, é dicir tamén, e xa para finalizar, e darlle a palabra ao compañeiro Félix, que dentro das axudas específicas de Galicia, é dicir, as que antes estaban dentro do PDR, aunque agora están dentro do PEPAC, pero que son específicas de Galicia, a extensificación de explotacións, é dicir, aquelas máis donde hai un número reducido de animales en función da superficie, no noso caso son 1053, das cuales 350 están en zonas de pastoreo en convivencia con grandes carnívoros, lobo, oso, mayoritariamente lobo, básicamente, zonas de montaña 1300 e zonas non de montaña 1800. É dicir, somos a segunda entidade de aconsellamento en número de solicitudes en Galicia, bastante por diante da terceira, e solo por detrás por dunha entidade bancaria con unha implantación moi importante no rural de Galicia. E por último, aunque logo o meu compañero Félix supoño que afondará nesto. Como vedes, Galicia, isto non é culpa da PAC, lógicamente, pero Galicia ten unhas peculiaridades, a cornisa cantábrica ten unhas peculiaridades específicas que a PAC ten que no futuro reconocer. É dicir, facer unha PAC en Castilla e León ou en Castilla-La Mancha seguramente represente poñer que se fai en 5, 10 ou 15 parcelas, pero en Galicia, debido á estructura da terra que temos, isto é un traballo que se diría de forma, tomando un café, de chinos. É dicir, poñer o que se cultiva de media en cada solicitude 75 parcelas é un traballo impresionante. E isto leva, ademais, a outra das cuestións que temos que plantear. Debido a ese elevadísimo número de parcelas, con demasiada frecuencia, o sistema para a solicitud de PAC, da política agraria en Galicia, ten fallos. É dicir, non funciona. Por qué? E por que pasa isto en Galicia e non pasa en outras comunidades autónomas? Non pasa isto en Galicia e non en outras comunidades autónomas porque ten que validar esa aplicación, ten que validar o que se fai en un número de parcelas inmensa que non teñen en outras comunidades autónomas. Por tanto, eu creo que de cara ao futuro temos que plantear, nos o plantearemos, algunha modificación do sistema da PAC, porque isto é un traballo, como se dice, ingente. E cada vez que se fala en Bruselas de flexibilización, etc., pois cada vez se convirte en máis complicado, como estamos vendo en esta nova etapa. Queríamos trasladar os datos que temos a día de hoxe. O lunes, é certo, cerrou a tramitación da PAC. Temos datos nosos e algún tamén para facer determinadas comparativas. E é certo que Javier é cauto no sentido de que traslada os datos daquelas PACs que facemos baixo paraguas exclusivamente de unións agrarias, que son esas 4.250, pero a realidade é que unións agrarias fai bastantes máis PACs. É dicir, estamos por encima das 4.600 PACs, porque as facemos en colaboración con outras entidades e as tramitamos aqueles que non teñen capacidade de facelo en determinadas zonas do territorio e, polo tanto, o que decía Javier, que somos a segunda entidade de Galicia tramitadora de PACs, eu en estes momentos estou en situación de decir que prácticamente estamos casi, en cuanto a número de solicitudes tramitadas, estamos moi igualados aos primeiros, que é unha entidade financiera, que é a banca, que a toda a presencia que ten de entidades de sucursales dispersas por toda a xeografía de Galicia. Nos temos 30 oficinas que se dedican a tramitar PACs e que durante estes 2 meses e medio estiveron prácticamente full time dedicados a isto, polo que explicaba Javier. Por lo tanto,
estamos prácticamente xa dentro de Galicia como primeiros tramitadores. Como organizaciones agrarias e en comparativa co resto de organizaciones somos a primeira organización agraria en Galicia, que tramitamos o 80% das axudas que tramitan as organizaciones agrarias en este país, en Galicia. O 80% tramita unións agrarias. Isto dá un pouco a magnitud da tramitación e do traballo que se fai desde unións agrarias. E o decía Javier, é un traballo ingente. 315.000 parcelas que hai que introducir en esas solicitudes, 28.000, casi 29.000, corrígeme Javier si digo mal, 29.000 fotografías georreferenciadas que hai que subir en apenas 2 meses. É un traballo pois, que bloquea prácticamente as oficinas de unións agrarias durante estes 2 meses. É un traballo que vale a pena, obviamente, levamos traballando na PAC, é un pilar fundamental para nós, estamos preocupados co que se está trasladando e o que vai a suceder co novo período de PAC a partir do 27-32. Estamos exigindo, e hai poucos días nos mobilizábamos en Madrid exigindo que se consolidara o presuposto para o novo período PAC, que é fundamental, é dicir, que non haxa unha detracción de fondos en aras ao tema de defensa que están poñendo en riba da mesa e que nos ten moi preocupados. Non queremos que se renacionalice a PAC, queremos que haxa unha política agraria común diseñada para os 27 países. Eso é o que nos iguala. Si o que está encima da mesa ese debate que se introduce artificialmente de facer o que cada país poda facer o que queira cos cartos e caixa un sobrenacional, podemos estar falando de 27 políticas distintas dentro da Unión Europea e podemos estar falando do fin, en definitiva, do que é a política agraria común e da política e da propia Unión Europea, que é a filosofía. É dicir, sempre o dixemos, as axudas son importantes para consolidar as explotacións, non só son axudas á renta polos baixos precios, sino que son axudas e que todo o mundo teña claro, son axudas ao consumo, aos consumidores. E iso, o que os cartos van dirixidos a evitar que os precios no mercado se disparen e que o PVP dos distintos produtos alimentarios, fundamentalmente da carne e de outra serie de produtos, non se disparen nos lineais e, por tanto, que teñan precios que sean asequibles para os consumidores, pero que teñen outro papel, que é fundamental, que é o soporte medioambiental, o crear a sostenibilidade e conseguir que se fije población e que haxa rentas no medio rural dignas para vivir. Si non hai este tipo de axudas, e vemos o que está sucedendo en leite, cada ano desaparecen 300 explotacións no noso país, siguen desaparecendo 300 explotacións, e iso significa que detrás desa desaparición o que hai o abandono, o lobo, o lume e a gestión de un territorio que fai o é moito máis caro. Por lo tanto, é fundamental que se sigan mantendo os dous pilares e as axudas directas. E o que temos que empezar a decidir é que tipo de país queremos. E para iso é fundamental diseñar unha política agraria que vaya dirixida ás persoas, aos territorios. E o que decía Javier, necesariamente hai que simplificar as tramitaciones da PAC. É insostenible esta situación que temos en canto a tramitación. Non só polo número e pola diferencia que hai con outras comunidades autónomas. Tramitar unha PAC en Andalucía é sencillo porque falamos de 2 parcelas, 2 recintos. Tramitar unha PAC en unha comarca como Xinzo ou como Viana, estamos falando de PACs con 300 e con 1.500 parcelas en algún caso. Iso é unha auténtica barbaridade. E, por lo tanto, necesitamos que de algún xeito se simplifique. E que o que visibilicemos que é o que queremos, se falamos de salvaguardar medio ambiente, explotaciones sostenibles, de rentabilidade, o que temos que mirar é máis a explotación, a produción, que é o que queremos, e evitar todo este tipo de tramitación que ás veces o que fai é traballos estériles e inútiles que non aportan absolutamente nada e o único que fan é desesperar, primeiro, os solicitantes que son os agricultores e os gandeiros e, en segundo lugar, os tramitadores. Por tanto, a simplificación da burocratización ten que ser algo que hai que facer xa. E outra das cuestións que para nós é importante é que o programa, de algún xeito, que nos encontramos todos os anos con dificultades da tramitación porque se cuelga durante días enteiros, o que leva a desesperación aos tramitadores, de algún xeito se poña e se teña como hai que ter. E é certo que ten que haber unha diferenciación, e o dixemos e o denunciamos cando empezou este período PAC, e o que queremos é articular un mecanismo
dun ecorreximen distinto, que contemple a filosofía de vida, a forma e o diseño das explotacións en toda a cornisa cantábrica. E para nós é fundamental, porque a PAC en unha zona, en unha cornisa que ten unha forma de vida radicalmente distinta ao resto de España, pois é importante pois que ese diseño que queremos dun ecorreximen propio se teña en conta. O de Sega, que era o que se tratou de modificar, pois o número de solicitudes que houve neste ano di claramente que non é o diseño que pretendíamos en Galicia, e o que queremos fundamentalmente pois é iso. E o debate que temos encima da mesa é ese. Que tipo de país queremos? Si queremos fijar población no medio rural, si queremos realmente que as explotacións non sigan desaparecendo e que ese papel que xoga no medio ambiente, na salvaguarda do medio ambiente, porque non podemos olvidar que quen realmente mantén o medio rural son os agricultores e gandeiros deste país. Por tanto, si o que queremos, o que temos que reforzar, que as axudas vayan directamente aos que viven e traballan no medio rural, e ese é o factor, eu creo, máis importante que temos que conseguir